funciona este protocolo escénico de apagar as luces é como fin. Se algo vai pasar, máis con algo menos de luz que temos hoxe no escenario, pero a ver se leve. Boa tarde, directora territorial, direccións da Escola Oficial de Idiomas do Conservatorio de Danza de Lugo, profesorado, alumnado, profesor público, espero non deixar ninguén, que hoxe é un evento importante. Estamos aquí 3 comunidades educativas xuntas, que eso non sucede moitas veces. Moitas grazas por asistir á celebración, a unha xa ben consolidada celebración do Día de Rosalía no 188 aniversario do seu nacemento. O pasado curso, gozando da oportunidade de ser quen de presentar este mesmo acto, tiven a ocorrencia de poñer en valor ou mesmo propoñer, e por que non, a Rosalía como un dos símbolos de Galicia, xunto, e hai que coñecelos, a bandeira, o escudo e máis o himno. Non quedaba a cousa, xa que falaba de Negra Sombra como un segundo himno, pois sí, etcétera, etcétera, porque había máis propostas, había un terceiro himno, un cuarto, poderíamos ter moitos himnos. É desculpade, pero que adoito reparar e apreciar todo aquilo que para un colectivo, poñamos un pouco, representa ideas, valores ou sentimentos compartidos. Dicía o pasado curso, estou moi convencido, que en Galicia todo isto dos símbolos o facemos notablemente ben. Engado que este ano 2025 foi declarado como ano Castelao. Castelao é outro símbolo da nosa identidade, sen dúbida, diría eu. Engadía e agora punto, fabulosa exposición de cartéis dedicados a Castelao, un momento anuncio, instalada en Mantar Baixo, case fronte ás escaleiras que soben aquí ao auditorio, exposición elaborada polo equipo de animación da lingua galega, moi recomendable, verdade? Moi recomendable, moi didáctica, e pode un aprender moito, somente vendo os cartéis. Neste ano, Castelao, por certo, non vi con cantar, previsto para rianxos, que sabedes o que non vi con cantar, momentos nos que se xuntan tantos centos de nenos de toda Galicia, de moitos conservatorios, este ano previsto para a edición deste ano en Rianxo, como corresponde. Non gosto de entregarme aos previsibles panexíricos en momentos como este, non. Mais ben tendo buscar alguna consideración alternativa fuxindo dos tópicos. Con todo, Rosalía é esa peza sustancial da nosa identidade como pobo e que contribuíu a chegar no dicionario unha segunda acepción á palabra resurdimento, que aquí nas miñas notas para esta presentación está escrita co correspondente inicial mayúsculo. Como dicía o pasado curso, Rosalía como referencia fundacional en moitas vertentes da nosa sociedade, achegando o seu non, volvo a repetir, o seu non, fronte a ese argumento tan pernicioso que di e que sempre foi así. Onde di e que sempre foi así, poderíamos dicir ás veces un convence un non. Un símbolo activo que convida ao noso povo a considerar, a cuestionar, a revisar, a transformar. Hoxe, ademais de celebrar a figura de Rosalía, debemos celebrar algo chamado Música e Poesía Movendo a Lingua. Un proxecto de innovación educativa organizado este curso polos equipos de dinamización da lingua galega da Escola Oficial de Idiomas e máis do noso centro, e que hoxe trae unha especial colaboración dos 3 centros que compartimos veciñanza e recinto escolar, xa que a esa música e esa poesía engádese hoxe a danza achegada polo alumnado do veciño conservatorio. Quixera mencionar, felicitar e agradecer a participación do alumnado e profesorado participante dos 3 centros, cunha mención particular a 3 persoas que non figuran no programa. Ana Belén López Pérez e José Ramón Saboredo Roca, coordinadora e coordinador respectivamente do CDLG da escola e máis do conservatorio. E Pablo del Valle, fantástico percusionista e o artesán produtor do fabuloso Publifotos, instalado no vestíbulo do primeiro andar, e polo que vos convido a pasar e dar un recado. Non sei ata cando vai estar, pero polo menos hoxe está. E outro convite, se a choiva o permite, pero xa vemos que non o permite, quedades convidados a asistir á plantación dun castiñeiro, ou a rematar a plantación, tampouco vou engañar, na zona xardinada circundante, que sería logo do concerto, pero que está prevista para o mércores contra 6, digo, 5, mira que mo dixo, aquí na zona xardinada. A choiva, o castiñeiro, as árbores, a natureza, as camelias.
sen dúbida tamén símbolos do noso povo e que posúen un forte vencello coa literatura e coa música. Mais nada, gozade a celebración do concerto e moitas grazas.
que cofias tan brancas, que panos con freco, que dentes de grana, que cintas, que adresos, que ricos mandiles, que verdes refaixos, que feitos xustillos de cor colorada, tan vivos colores a vista curvaban, de velos tan varios o sol se folgaba. De velos bulindo por montes e beiras, coidou que eran rosas, garritas e frescas. Buscaime ante os millos, nas portas dos ricos,
nas portas dos probes, e aquestes cantares a todos responden. A todos que a Virxen axuda pedindo, porque vos console no voso sufrir, nos vosos tormentos, nos vosos pesares. Coidá que comento, meniñas, Dios viaje. Descalciña de pé e perna, sin comer nin almorzar, polo camiño atopaba ricas cousas que mercar. E a mercar non tiña velas, non tiña para as pagar. Nos mesóns arrecendía a cousas de bon gustar, mais o que non ten diñeiro, sin elas ten que pasar. Fun chegando á miña casa, toda rendida de andar. Non tiña nela frangulla con que poidera cear. A vista se me barría, era aquel moito aunar. Fun á porta dun veciño que tiña todo a fartar. Pedinlle unha pouca broa e non ma quixo emprestar. As bagullas me caían, e me fora a avergonzar. Volvíme á miña casiña, almada do lugar. Registrei cada buraco para ver de algo atopar. Atopei fariña munda, un puñiño a todo dar. Vino no fondo da artesa, puxen a diosa a lavar. Quixen alcender o lume, non tiña pau que queimar. Funllo a pedir a unha vella, tampouco mo quixo dar, se non era un toxo verde para me facer rabiar. Volví triste como a noite a chorar que te chorar. Collín un feixe de palla, do meu leito fun pillar. Registrei polo cortello mentras me puña a rezar e vi uns garabulliños e fieitos a Dios dar. Meu San Antón milagroso xa tiven fogo no lar. Arrimei o pote ao lume con agua para quentar. Mentras escaramellaba na cinta, vin relumbrar un ichado da fortuna. Vi a Virxe do Pilar. Correndiño, correndiño, o fun en sala a entregar. Más contenta que unhas pascuas, volvín a porta a pechar. E na miña horta pequena, unhas coles fun catar. Con un pouco dun tobello, que o ben souben a forrar, e que a fariñiña munda xa tiña para cear. Fixen un caldo de gloria, que me soubo como en la mar. Fixen un bolo do pote, que era cousa de envidiar. Despois que o tiven comido, volvín de novo a rezar. E despois de houben rezado, puxen a roupa a secar, que non tiña fío en xoite, de haber tanto me mollar. Mentras me secaba, puxenme logo a cantar, para que me oíran en todo o lugar. Meu lar, meu fogar, cantas onciñas de ouro me vas. Gigantescos olmos, mirtos, que blancas flores ostentan, unhas con cogollos indan, outras que o vento esfollea. Buxos que xa contan siglos e que xuntos verdeguean, formando de rama e troncos valos que naire atravesan, e nos que moi descansadas fan os seus niños culebras. Loureiros,
irmáns dos buxos pola altura e a nacenza, pois arraigaron a un tempo no máis profundo da terra. Limoeiros e laranxos e o verde musgo sombrea e o lido esparcen de azare con que a xente se recrea. Eternos bosques en donde sombrío misterio reina, onde só os paxaros cruzan polas tristes alamedas, onde ao murmurar as fontes un coidara que se queixa, e onde o mesmo sol do estío malencónico penetra. E en medio desta espesura e desta hermosa tristeza, nunha casa inda máis triste, si de fachada soberba, ali din que ten o niño a nai de todas as neiras. Casa con portas de cero, en cada ventana, reixa, cociña como a de monxes, silencio como a de igrexa, criados que non dan fala, cans que morden como feras, ali viron negra e flaca como unha gata famenta no máis sano e máis florido da hermosa terra gallega. E estes males que nos afrixen, din que todos veñen dela, mais sucede nesta vida que os que ten culpa non alegan.
presentación, pero non despedida. Son 3 comunidades educativas, por eso é tan xente. Vaya a pensar que meter 3 centros nun escenario, a ver, pues como ampliamos, aquí caben 3 centros. Bueno, teño a miña zona, que é algo físico no teclado. Parabéns a todos, graciñas. Bueno, que se xa moitas veces isto de xuntar os 3 centros, e que se consolide a celebración de Rosalía, luego marcapáxinas, os colores. A ver, aquí o protocolo escénico se indicará coas luces dos laterais e do corredor central, que se remata o evento, pero nada, graciñas de verdade, plantación de árbore o mércoles ás 5. Podedes pasar ali pola entrada, facemos unha foto detrás desa Rosalía que tan fantásticamente fixo Pablo del Valle. E nada, xa non hai máis que dicir, non? Non, perfecto, xa dame a sinal de que xa está rematada a cousa, graciñas.